reflexar con absoluta claridade a postura do Partido Socialista de Galicia, que, contrariamente ao que está plantexando o goberno, pois parece que poden haber dudas. Ayer salía un artículo que publicaba o noso voceiro en Sanidade que o reflexa magníficamente. En Galicia, xenéricos sí, catálogo non. Si alguén está defendendo o consumo de xenéricos na sanidade en todo o Estado, é o Partido Socialista. As comunidades que defenden os consumos de xenéricos, a primeira delas é Andalucía con un 30%. E nós, dende a visión socialista, ir a unha política de incentivación de consumo de xenéricos é o obxectivo por o que estamos traballando dende fai moitos anos. O goberno non presenta unha lei para consumo de xenéricos, lle pido solo que a lean. O goberno presenta un novo catálogo de medicamentos para Galicia, rompendo a caixa única dos medicamentos de toda España, rompendo, para que nos entenda a xente, o listado de medicamentos que entran na Seguridade Social de maneira homoxénea en toda España. É dicir, en este momento, un ciudadano, sexa andaluz, catalán, vasco ou galego, ten dereito a un catálogo de medicamentos que podemos consumir todos. Si ven a lei que acaban de plantexar eles, en ningún momento fala de consumo de genéricos. En ningún momento. Fala de un novo catálogo para ordenar o modelo e o listado de medicamentos que entran na Seguridade Social. Eso, para empezar, é ilegal. Para empezar, é ilegal. Non o poden facer. Pero, inda que o puderan facer legalmente, é un ataque aos dereitos farmacéuticos deste país. Non pode ser que un ciudadano de Barco de Valdeorras teña menos dereitos farmacéuticos que un ciudadano de Ponferrada que está a 30 kilómetros. Non pode ser. E pedimos ao goberno do Feijóo que non recorte os dereitos e que non deixe os galegos e as galegas en inferioridade co resto de España. Porque, aparte de inconstitucional, é restarlle dereitos. É un tema menor, non é un tema menor. Empezamos reducindo libros, seguimos reducindo comedores escolares, reducimos medicamentos, e no fondo que estamos é atacando un sistema de benestar e un modelo de país. Insisto, é que vos defendedes as industrias. Non, non. Nos defendemos os pensionistas e os enfermos deste país. Quen está atacando os dereitos son eles, Feijóo e o Partido Popular. De maneira que nos o que lle plantexamos é, oiga, cando vostede queira traballar en un plan de consumo de genéricos aquí, nos sentamos mañá mesmo, ten o apoio completo do Partido Socialista.